de gasto non financeiro do orzamento. O Pleno de Ribeira aprobaba inicialmente a pasada tarde os orzamentos de 2024. As contas, que ascenden a máis de 31 millóns de euros, contaron co respaldo dos tres grupos que conforman o Executivo. Defenderon que se trata dun presuposto prudente e realista, aínda que lastrado polas débedas pendentes da anterior legislatura. Pois unha carga financeira considerable para o Concello de Ribeira e temos que facerlle fronte a gastos aínda pendentes de aboar de anualidades pasadas, como, por exemplo, pode ser a construción do novo auditorio que segue absorbendo e demandando pois 640.000 euros case, as transferencias para a Xunta de Galiza para financiar ese módulo cuberto de atletismo ou, por exemplo, os destinados a pagar o cambio de luminarias no seu día a tipo LED. Pero tamén obras menores, como a rehabilitación do lavadoiro do Río Artes, tamén investimentos que teremos que facer gasto, como por exemplo para rematar o Centro Social de Carreira ou as liquidacións da Escola Unitaria de Corrubedo. Ademais, pois, tamén temos pendente de pagamento a diversas empresas máis de 90.000 euros por actividades que realizaron en anos anteriores. Pola contra, o PP votou en contra dunhas contas que veñen fora de prazo para afrontar partidas xa executadas que, din, evidencian a parálise do Goberno. Unhas contas que, como dicta a memoria da Alcaldía, son para afrontar pagamentos de servicios xa realizados ou, como di a señora Pouso, son unhas contas fora de prazo. Unhas contas que, efectivamente, fora de prazo, nacen mortas, que hai que ter unha cara bastante dura para decir, como se reflicte na memoria da Alcaldía, que se presentan xustamente 364 días despois do primeiro orzamento. Polo tanto, este Goberno vai a orzamento por ano. De verdade que creen que esa é unha xustificación para un Goberno serio, señor alcalde? De verdade que empeza o ano económico o 10 de outubro e non o 1 de xaneiro? De verdade que nos toman por tontos os que estamos aquí, os funcionarios que saben como se manexa un orzamento que comeza ao principio de ano ou un orzamento que entra en vigor esgotado, a veciñanza? Eu creo que demostran unha e outra vez a parálise a que nos teñen sumidos dende este Goberno. Ademais, os populares criticaron o escaso diálogo co seu grupo, que non puido realizar as achegas correspondentes, así como a falla de participación veciñal, a pesar dos compromisos adquiridos polo Goberno de investir unha partida en cada parroquia, cuxo destino sería decidido pola veciñanza. Xa a piques de rematar, dado que estamos